A calvicie dos montes galegos é unha terrible acusación contra o Estado unitario. Os albres son as minas galegas que nós saberemos explotar cando a nosa terra sexa nosa. A repoboación forestal será o patrimonio da nación galega e o mellor aforro da colectividade. O día que seipamos o que vale un albre, aquel día non teremos necesidade de emigrar. Sinxelo tutorial de como matar un eucalipto. Material preciso: unha motoserra, luvas protectoras, axuda segundo as dimensións da vítima e un chisco de compromiso. Paso número 1. Achégate a un Eucalyptus globulus. Prende a motoserra e corta a árbore deixando un toco de 2 palmos de altura aproximadamente. Evita os meses de outono e inverno, que é cando o froito está maduro. Espallarías moito as sementes. Paso número 2. Do toco sairán rebrotes. Agarda unhas semanas ata que sexan algo ríxidos e arríncaos. Non deixes que o rebrote quede en contacto co chan. Paso número 3. Os rebrotes volverán sair. Nunca foi sinxelo desfacerse das malas ervas. Mentres agardas a que saian, fai unha ruta de sendeirismo, visita os parques naturais, porque outra forma de salvar a terra é darlle valor. Paso número 4. Haberá uns terceiros rebrotes. Mentres agardas, pregunta na casa: temos fincas, toxeiras, veigas, leiras? Onde están? Como se chaman? Porque outra forma de salvar a terra é coñecela. Paso número 5. Pode que haxa uns cuartos rebrotes, non lle chamamos especie invasora porque sí. Mentres agardas, convence outras persoas para que fagan o mesmo, porque outro xeito de salvar a terra é convivir activamente nela. Os rebrotes non sairán unha quinta vez. Agora que sei como se matan, quero matalos a todos, cortalos en anaquiños e que non quede ningún, velos arder na lareira ou facer un churrasco con eles. Quero que me acusen de apoloxía do eucalicidio. Dentro dunha landra están os coiros engurrados e curtidos polo sol das mans que moveron sachos e tiraron das redes. O carballo medra da landra cos azos dos partos de banceiros de todas as xeracións que nos pariron. A nosa esencia toda está concentrada nunha landra. A pasta é a pasta.
E o home non resistiu a tentación de abrir a caixa de Pandora. Os desastres deste país espalláronse polo papel do mapa. Hai xente que semente eucaliptos nas bocas dos fillos, linguas impropias do chan que pisan, xente rodeada de tanto cemento e cristal que non se lembra da terra que hai debaixo.